sin ningún problema durante este mes. O cabeza de lista, estamos falando do Partido Popular de Galicia, está ao redor da cincuentena, ao redor de 50 anos de idade media, e ten unha profesión das denominadas liberais ou por conta propia. Digo, en porcentaxe e por facer un retrato tipo dentro de eso, 314 candidatos e candidatas, pois hai moitas variacións, pero eso sería o primeiro dato. Ao redor dos 50 anos, o cabeza de lista é profesión liberal ou por conta propia. A renovación dos cabezas de lista se sitúa en torno ao 25%, cal quere decir que un de cada 4 candidatos ou candidatas vai ser novo con respecto ás eleccións do ano 2011 e este porcentaxe de renovación, que xa digo está no 25%, se eleva moito máis, pasa ao 50%, ao 55% concretamente, se falamos de candidatos ou candidatas que se presentan en concellos nos que agora mesmo o Partido Popular non ten a responsabilidade de gobernar, é dicir, non ten un alcalde ou alcaldesa, o cal, tendo en conta o número importante de concellos que agora mesmo goberna o Partido Popular, pensamos que é unha porcentaxe significativa, as dúas, o 25% en global e, sobre todo, o 55%, máis do 55% respecto de aqueles concellos nos que non gobernamos. Se, por facer algún desglose máis, no caso das cidades, o Partido Popular de Galicia cambia de candidato no 75% das cidades que non goberna. Saben vostedes, mudamos de candidato en 3 das 4 grandes municipios deses 4 nos que estamos na oposición, entre ese cambio candidato en Pontevedra, en Vigo, en Ourense, pese, ademais, hai que decirlo, a que nestes 3 concellos gañamos as eleccións no ano 2011, se cambia de candidato 75% de renovación respecto das cidades. Repiten, como saben vostedes tamén, Jaime Castiñeiras, en Lugo, que foi, ademais, é un dato que repetimos moitas veces, pero é moi significativo, o candidato que tuvo a porcentaxe de voto máis elevada nas eleccións do ano 2011 nas 7 cidades de todos os candidatos e pese ese dato, coñecido xa, como saben vostedes, non poido gobernar. Respecto da porcentaxe entre homes e mulleres, decir que as mulleres alcanzan unha porcentaxe do 16% entre os cabezas de lista, son 45 mulleres, eran 37 no ano 2011, pasan agora a 45 e, polo tanto, se aumenta a porcentaxe do 12 ao 16%. É un paso significativo dada a porcentaxe da que viñamos, pero ainda somos conscientes de que sigue sendo unha porcentaxe baixa respecto dos candidatos. Pero se produce un avance que creemos que tamén é de destacar 45 candidatos neste ano, 45 candidatas, perdón, para as eleccións de 2015, 37 no ano 2011. Algúnas, xa digo, están pechadas a día. Nos traballos de cara a telo todo preparado, non só para a pre-campaña, responsables provinciais, como lles trasladaba, e que se irán presentando. Pois, outros concellos, sobre todo de maior población, non están.